Eu son Leo e hoxe ca miña avoa pura imos cociñar unha receta moi sinxela. Crema de cenorias e mazás da nosa horta. Os ingredientes que vamos a necesitar para facer esta receita é zanahoria, cebola, mazás, un pouquiño de manteiga, unha pouquiña nata e 1 litro de caldo de pollo, un pouquiño de sal e unha pouca pimenta. Estes son os utensilios que vamos precisar: un coitelo ou un pelador, unha lingua, un coitelo máis grande, unha táboa para cortar, unha pota e unha batidora, da igual se de vaso ou de mano. O primeiro que hai que facer é pelar os ingredientes que se lle bota. Agora vamos a picar todo, non fai falta que sexan trozos moi miudiños. Primeiro prendemos a cociña nunha media. De seguido botamos a manteiga que se vai derretendo. Agora botamos a cebola, porque a manteiga xa está derretida. E agora a cebola ten que coller un colorcillo dorado. Agora que a cebola xa está dorada, botamos o resto de ingredientes e deixámolos cocer uns minutos. Agora que xa botamos as verduras, pois xa están un pouco feitas e agora botamos o caldo. Botamos a sal e botamos un pouco de pimenta. Removemos e deixamos que se fagan os ingredientes uns 30-20 minutos, cando vexamos que están blandiños. Agora que xa están as verduras cocidas, pois botámoslle a nata e deixase cocer uns minutos. Entón, agora trituramos. Mirade que riquiña nos quedou.